Se un galego pide un vaso d'auga, en Portugal eles poderán entender que quere unha maceta chea d'auga. Se busca unha carpeta, ensinaranlle unha alfombra, que en portugués se chama carpete, porque a carpeta galega chámase pasta, en portugués. Unha prenda, en portugués significa un regalo, pero un regalo, xa significa un consolo, así que a frase portuguesa esta prenda foi un regalo, significaría en galego este agasallo foi un consolo. E a palabra oferta, sorprende moito os portugueses que visitan as tendas de Galicia, porque oferecer, en portugués é dar algo gratis, e oferta é un agasallo. Outros casos con diferenzas de significado son o de coche e carro. En portugués, o Carro é o moderno, o automóvil. O coche só é o antigo que vai tirado por cabalos. Tamén son diferentes os balóns, porque un balão, en portugués significa un globo, mentres que o globo portugués só se refire ao globo terráqueo. Para xogar, os portugueses utilizan a bola, e ollo coa palabra caixón, que non é o mesmo co, caixão, porque se lle dicimos a un portugués que lle deixamos algo no seu caixón, estamos lle dicindo que lle deixamos algo no seu cadaleito, no seu ataúde. A palabra pila, crea tamén situacións incómodas, porque en portugués nomea o órgano xenital masculino, e resulta chocante que algunhas bonecas de xoguete fabricadas en España leven unha indicación de que necesita pilas. O que en galego é pila, en portugués chámase pilla. A palabra Pilla fainos ver que o son lle en portugués escríbese con LH. pilla, Do mesmo xeito que o son ñe represéntase con NH, piña, que designa a flor do piñeiro. Son grafías que o portugués importou da Provenza. No Portugal que extrema con Galicia, o dígrafo che e o v pronúncianse como en galego, coche, paso, pero no resto do mundo lusófono pronúnciase como o xe, tanto coche, como a, caixa, e en cambio distínguese o vaso, do. globo, Pola contra, só no galego de Lobios e en Trimo se conservan as sonoras do galego medieval, que conserva o estándar portugués. jogar, gelado, O S simple e o Z son tamén sonoros en portugués, zero, vaso, fronte ao galego, cero e vaso. Ben falado! Os que fan as fazañas nos contos son os Heróis. lugar onde os tristes paxariños viven encerrados. Gaiola. Pois como sabes? Estas cousiñas que lles contamos deron moitos sucedidos. Na miña casa convidamos unha vez a xantar un cocido a unha familia de Leiría. Eran as 2 da tarde, as 2:30, as 3, e non aparecían. Ás 3:30 sentámonos e xantamos noso cocido. Pero ás 7:30 aí entran pola porta. E menos mal que miña sogra era farturenta. Tivemos que volver a xantar outra vez. Claro, xantar en portugués é cear. Estas diferenzas entre galego e portugués é interesante sabelas, primeiro porque nos fan percibir cousas que senón nos pasarían desapercibidas, e segundo porque nos permiten evitar malos entendidos cando sacamos a nosa lingua ao estranxeiro, porque iso sí, nós podemos sacar o galego ao estranxeiro, é unha lingua que pode ir ao estranxeiro, non é unha lingua minoritaria.